A castaña revélase e reivindica ser unha froita fresca, Bernardo. Sí, o sector pide que tamén se conserven cámaras de frío como a froita para que estea máis á hora de comercializarse. Hoxe, por certo, imos abrir un melón, Bernardo, e aprender a distinguir entre todos, entre froita e hortaliza, que isto sempre desperta moitas dúbidas no supermercado. Bueno, Belén Vara, a ver, por que entón quere ser unha froita fresca a castaña? Que tal? Bos días, compañeiros. Pois sí, aquí dende a Asociación Galega das Castañas e dos Outos piden que a castaña sexa considerada unha froita fresca. Por qué? Pois para que cando se recolla chegue directamente aos supermercados refrixerada, para que así non perda as súas facultades. Un exemplo moi claro, por exemplo, pois os amorodos, cando se recollen ata que chegan ao supermercado, veñen en camións refrixerados. Pois que a castaña piden o mesmo, porque deste xeito non perden ningunha das súas facultades e chegan ao consumidor pois dun xeito óptimo.